xa terminada xa finalizada a administración, ves, xo tiña controlado, bueno, outra vez, xa finalizada a manifestación, temos no plató da Televisión das Pontes os representantes do sindicato da nosa localidade. Empezamos a entrevistar o representante da XTG, no Xosé Manuel Rivera García. Podes proporcionar algunha información sobre os resultados da convocatoria foral da folga do resto de Galicia? Bueno, eu a verdade é que penso que... Hai xente que pensa... Bueno, eu penso... Deste xeito, vostede pensa que sentido ten desta forma a folga xeral? Si os servicios mínimos van ser máis que mínimos, o sea, a xente está traballando, se son 100 personas, van convocar 80, o sea, esos son os servicios mínimos. Vostede que pensa diso? Bueno, eu penso que os servicios mínimos cada vez están sendo superiores. Seguindo ca entrevista, temos a nosa beira o representante da NTG, don Ricardo Teruel. A xente pensa que o goberno vai cambiar, a representar amigo os problemas que eu... A xente, os traballadores en xeral, pensan que o costo da folga vai incluir ou vai recair fundamentalmente sobre eles. Que nos pode dicir sobre iso? Pois evidentemente cando se fai unha folga non se pensa, o traballador non pensa que a repercusión vai ser sobre dele. Si, como dixen antes, pois eu penso que deste xeito, vostede pensa que isto pode ser bon? Eu penso que vamos, para mí penso que foi un logro. Vostede pensa que estaba a xente ben informada do que se quería sacar desta folga? Pois, evidentemente, eu penso que se leva xa falando moito tempo da folga e dos motivos que se levaban para chegar a ela. Non penso que naide únicamente que se faiga sordo que non este enterado do porqué se levou adiante isto. Bueno, pois, vostede pensa... Penso que pois ao 100%. Vostede pensa... gracias por vir polas molestias e por estar connosco, boas noites a todos, moitas gracias. A vostede.